Nestas augas, as mulleres sempre tiveron un gran protagonismo. Forman parte da paisaxe das nosas rías e dos mares, pero son casi invisibles máis aló dos colectivos nos que son maioría. Hoxe, coñecemos a tres mulleres que demostran que o mar non é só cousa de homes. Tania Fernández é unha mariñeira de 35 anos que cada día sai a pescar soa en Arcade no seu propio barco. Collendo rumbo ao sur, está Juana Parada, xerente da Organización de Palangreiros de Aguarda. Con 41 anos, dirixe unha flota que pesca arredor do mundo. E con 50 anos, presentámosvos a nosa terceira tripulante, Lupe Murillo, a directora xeral de Pescamar, unha das principais conserveiras do país. Elas, as nosas mulleres galegas, as que contribuíron á creación do noso legado histórico, as que dan forma ao noso tempo e as que deseñan o noso mañá. Mulleres que co seu que facer case invisible construen dende as súas tarefas a nosa realidade. Queremos coñecelas a elas, as protagonistas das nosas historias do pasado, presente e futuro. Soños cumpridos de mulleres fortes que toman as súas propias decisións. Comezamos navegando cara a primeira metade do século XX, unha época de esplendor para o sector pesqueiro galego. Facémolo xunto a un matrimonio que parte de Barcia, en Asturias, con rumbo a Noia. Nesta ría teñen dous fillos e fundan, en 1941, Navales Barcia, dedicada ao transporte de mercadorías. Tras a morte repentina dos propietarios, os fillos quedan ao fronte, pero un deles destaca. Tal é a curiosidade que moitos homes achéganse á oficina para comprobar que tiñan unha xefa, Carmen Pérez, máis coñecida como Carmen Barcia, armadora pioneira de éxito. De volta ao presente, coñecemos a Lupe, que leva 20 anos ao fronte dunha conserveira. Bueno, eu cheguei a este sector por primeira vez dende o mundo da universidade, unha universidade onde as mulleres e os homes traballan en igualdade. É certo que neste mundo da empresa en xeral pois hai máis homes dirixindo, pero é certo tamén que nesta empresa de mar, nesta conserveira, o 70% do persoal eran mulleres, entón foi moi fácil no chegar como muller ao mundo de mulleres, aínda que fose o mundo do mar, que é certo que moitos ámbitos é moi masculino, non? A dona, administradora, é muller tamén. Eu penso que iso tamén é unha garantía, non? De normalidade. Entón, ela deixoume, deu-me autonomía total, non? E confiando no que podía facer. Entón, foi fácil. Sempre sentime como unha máis. Tratei de facerme valer como persoa capacitada, máis que como muller ou como home. Trateilles de tú a tú. A todos os homes das empresas conserveiras de Galicia, eles respetaronme sempre como unha muller que está ao frente dunha conserveira respetable e así foi dende o principio ata agora na miña relación con eles, non? A nosa directora é unha persoa, sobre todo, moi exixente, moi disciplinada e traballadora, moi traballadora, a verdade. Traballamos en unha posición de igualdade, de oportunidades e, ademais, as cousas funcionan razonablemente ben e nos apoiamos constantemente, con o cual é todo perfecto. Esta é a historia dunha muller que confiou noutra para dirixir o seu negocio e xunto a moitas máis demostraron a súa valía. Eu penso que a muller galega sempre traballou, a muller galega sempre foi respetada e penso que, bueno, temos moito que dicir. É certo que liderar dende o feminino probablemente sexa algo diferente, aínda non sei en que, pero pode que o sexa. En xeral, do que nos responsabilizamos as mulleres aí adiante. Cando a xefa de personal pois vai contratar a alguén, no, para as máquinas, tal, sempre busca mulleres. Certo, a lo mellor isto é anti-igualdade, non sei a veces como dicilo. Pero é certo que ela pensa que tratamos o país con máis cariño. Dende as praias, os barcos, as bateas e as fábricas, as nosas mulleres poñen todo o seu agarimo nas xoias das rías. Empecéi traballando de 14 anos, porque tiña aquí unhas primas traballando, a mí gustábame ganar cartos, non quixen estudiar, entón empecéi a traballar aquí,
Levo 47 anos traballando e levo 20 de encargada de planta. Gústame que a xente me respete e por eso nunca tuve problemas. Tiña que haber máis xefas porque as mulleres valemos tanto como os homens ou máis. É curioso que, sendo as galegas grandes protagonistas dos nosos mares, moi poucas cheguen ata aquí. Ela conseguiuno con tan só 33 anos. É certo que no sector privado ás veces atopamos moi poucas mulleres liderando, é certo, pero incluso no ido público do público, nos órganos de dirección hai poucas mulleres. Entón temos que pensar nos mesmas, se é un problema noso, se somos nosas que pois temos máis cosas que facer, se somos nosas que non queremos renunciar ás veces a estar en casa cos fillos, se aínda temos esa necesidade, non, de, porque ser nai é importante para moitas, non, estar cerca dos seus fillos tamén é importante. Houve falado no mundo da empresa, queremos as mellores, e os mellores, se ti es muller e das boas, é certo que calquera empresario vai querer a mellor, se xa home ou se xa muller. E por se fose pouco dirixir unha conserveira, Lupe tamén está o máis alto nivel no deporte. Dende que sou presidenta do Pontevedra Clube de Fútbol, eu teño que sair co equipo os fins de semana, os meus fillos xogan o fútbol, e o meu home que fica en casa cos meus fillos e atendendo todas as necesidades familiares, porque eu vou co equipo, é un tema profesional, el queda na casa, é algo normal. Alguna virtud, si teño, é a capacidade de traballo, pero eu non vexo como unha virtud, penso que xa é algo que me gusta. Entón, xa non é unha virtud, é algo que eu potencio. Tive un accidente cando tiña 25 anos, estive en coma, perdín a memoria, estive en cadeira de roldas, foi un antes e un despois, probablemente, non, eu vivo día a día. Como Lupe, Juana ten a fortuna de traballar no que lle apaixona, a pesca. A maioría do seu tempo pasa o percorrendo os portos do mundo. Pero cando pisa terra firme, xestiona dende a Guarda 71 buques que faenan en augas do Atlántico, Pacífico e Índico. A 8 da mañán, ás veces antes, normalmente todo o traballo está fora, pero de vez en cando hai que vir aquí a organizar un pouquiño todos esos papéis, coordinar un pouco o traballo de fora, porque son moitos portos, moitos ámbitos, e agora xa sou un pouquiño tarde. É moi difícil explicar cal é o posto, non? Porque son empresas familiares, na que o armador, máis que empresario, que evidentemente o é, é mariñeiro, é o patrón do barco, precisa de moito apoio institucional, administrativo. Entón, nos estamos aí para meternos hasta na cociña, se fai falla. Vou a chamar un barco que está normalmente faenando no Atlántico Sur, soe ter base en Namibia, en Balvis Bay. Temos aí uns temas que falar do estaleiro, das inspeccións. Entón, está no barco o armador, que tamén é o patrón. Hola. Hey. Que tal? Buenas, que tal? Si novedad por aquí. Xa vendiste o peixe? Descargamos martes. Estamos miércoles. Vale, fago unha cousa. Avísame ti cando lle digo ao inspector, primeiro para facer a visita a flote e despois cando este o barco no estaleiro. Vale. De aquí do resto todo se me va. Todo ben. O galiñeiro por aí anda tranquilo. O galiñeiro está tranquilo. Todo tranquilo que pode estar, xa sabes como é isto. Pois veña, falamos. Gracias. Chao, igualmente, chao. O presidente desta organización, Joaquín Cadilla, deu un paso adiante e ofreceulle o posto sendo a primeira muller en ocupalo. E como ningún mar en calma fixo experta a unha mariñeira, a protagonista desta historia loitou dende o primeiro día, sendo moi nova, para demostrar que a xerencia era para ela. Aquí a asociación busca no ano 2003 unha persoa que leve o tema de laboral. Cando levaba aí 5 anos, no 2008, pois hai un cambio de xerencia. E cando habitualmente o que facían era buscar un home, sempre buscar un home, entón aí deciden pois contar comigo para a xerencia, e eu digolles que non, porque nese momento era como me sentía moi pequeniña, rapaza, 29 anos, mundo de homes, salir aí a enfrentarme a todos estes homes, a maioría, entón digolles que non me fixeron moito caso, fixeron algo así como vale, pero non ximos contar contigo igualmente, así que ti sigue dicindo que non, mentras vas empapándote con todo iso. Que veñen containers, é mellor que veña aquí, porque se ven por leixóis, non poden ni sequera liberar. Atlántico Norte. Entre que estamos en agosto, as cousas van máis lentas do normal. Porque margen que a cuota de ICAT hai.
non é un problema de pesca, ningún. Están autorizando... O sea, Pacífico, sí, Índico, no, no, no. Están Sur. Autorizando Atlántico Sur, están autorizando Índico, están autorizando Pacífico. Estamos afeitos a que as mulleres leven as nosas empresas, cando nos estamos no mar, as nosas nais toda a vida, as nosas avoas. Hai uns valores fundamentales que teñen que ver mesmo ca propia filosofía da nosa maneira de interpretar o mar e tal, que era... encaixou perfectamente, moi traballadora, moi, moi traballadora, que é algo que sempre a xente do mar valoramos moito. Implícase, sufre como propios os problemas das empresas e dos traballadores das empresas, e tudo iso fai que ca súa formación en arriba e ca súa valía profesional se xa unha persoa que agardamos de que este aquí moito tempo. Llevo uns días rompendo a cabeza cunha cousiña, catro cabezas pensa máis que unha, entón era para ver que ideas me podería desdar, aproveitando tamén parte dos fondos europeos para o tema do prezo do peixe. Unha opción sería tocar as campañas de promocións. É verdade que este era un produto que iba máis orientado á hostelería, temos que facelo chegar tamén ao consumo nos fogares. Alguna cousiña máis que se vos ocorra? O que podemos facer é, entre todas as asociacións, acordar un precio mínimo para que de venta para que ese precio non baixe. Teñamos... Marcar un precio, sí, o sea, non vender por debaixo dun precio. Eu tiña un pouco de vértigo, digamos, a falar en público, a enfrentarme nunha reunión con diferentes persoas que tiñan unha bagaxe importante. De repente que no primeiro mes de empezar eu aí, pois tiña que ir á Comisión Europea a falar ali nun auditorio. Costoume moito porque é verdad que hai que coller confianza, pero sí que quizáis notaba chegaba a molestar un pouquinho, ainda que non se notase, quizáis unha actitude paternalista comigo, como se eu precisase como de máis apoio ou atención ou axuda, porque se dá a entender que quizáis por ser muller ou xoven non podería só alcanzar. Aí xa moita diferenza entre as xeracións dos nosos avós, pais, a nosa, estou convencida que co tempo conseguirase limar todavía eso que sí que falta. Como soño cumprido profesionalmente, eu penso que no meu caso eu xa diría que está cumprido, porque non hai maior sono que te encante o teu traballo. Eu disfruto moito con o meu traballo día a día, ao final son moitas horas, pasamos máis horas no traballo que na casa, que ca familia, entón, se non te gusta iso, ten que ser terrorífico, e a mí non me gusta, a mí encántame, co cal pouco máis lle podo pedir. Traballar no que a unha lle gusta alegra o espírito e fai a vida máis agradable. Tania tamén goza deste privilexio. É a que máis preto está do mar, é mariñeira e a patroa da súa propia embarcación. Dende as 7:30 da mañá está recollendo nasas. É unha auténtica artista da pesca menor. As anguías non se lle resisten. Eu dedícome á arte do butrón. Nos, por exemplo, aquí os mariñeiros de Arcade, facemos nosas redes na casa, limpiámolas, arreglámolas. Eu corto a rede, miña nai mete aos aros, meu pai doblas. Traballamos un pouco todos na elaboración delas. Eu, dende pequeniña, pois, cando facía bo tempo, meus pais levábame con ela a mirar o que facían, a pasear no barco, a botar as redes. E a verdade que a min gustábame moito o que les facían. E despois a maiores, outra cousa boa que tiñan, que só traballaban pola mañán, sempre estaban comigo, con miña irmán, disfrutamos moito deles, levábanos ao parque, levábamos a moitos sitios e agradecino moito. Eu quitei todos os cursos que eran necesarios, enrolábame con eles no barco e íbamos a mariscar. Eu, miña nai e meu pai, empezamos así os tres. Despois xubilouse un veciño e decidín comprarlle o barco. E aquí estou, despois de 11 anos, de patroa do meu barco. A pesca de baixura é unha arte maioritariamente masculina, pero Tania ten algunha compañeira, como Elena. Nestas augas, faenan contentas e son as donas do seu tempo. Aquí na Cofradía de Arcade somos unha asociación de 33 embarcacións que nos dedicamos a anguila. Somos 4 mulleres, o resto son todos homens. Normal, empecé aos 15. Primeiro iba a mariscar, pero despois metime con meu pai a traballar.
gustoume máis que ir a mariscar, e sigo, non sei, porque hai tan poucas mulleres, non sei se lle gustan as mulleres vir ou non. A nós gustanos o noso traballo. Eu, cando empecéi a vir, a xente dicíame estás tola, é un traballo moi duro, non sabes onde te vas meter. Para nada. Fixen traballos en fábricas moito máis duros do que realmente traballamos nos aquí, creo eu. Bueno, no inverno é un pouco duro. Bueno, no inverno é un pouco duro. A época da meixa é un pouco dura. É un pouco dura. Pero bueno, dentro do malo... Pouco de frío, da en armáns, pero sí. Bueno. Tania, como compañeira, é moi boa. Se te ten que fazer alguna... axudarte en algo, pois ela axuda en algo no que pode, ela axuda. O primeiro día, pois, asustoume un pouco, vir soa, pero despois, a verdade, que tamén me gustaba, era como cambiar un pouco a forma de ver, de aprender, estaba moito máis entretida. Así que me fixo gracia o primeiro ano que fumareara a Moaña, os mariñeiros de Moaña, que non estaban acostumbrados a mirar a unha muller soa a bordo dunha embarcación, mareando, e ata un día que cheguei ao control, e o rapaz que estaba no control non me quixo decir quen foi, pero que me deixaran unha saca de ameixas no control por si acaso eu non era capaz de coller a marea, pois para axudarme. Tomeino sempre como un apoio, un agasallo, e máis aquí en Arcade tamén, hai moitos mariñeiros que se lle sauran ameixas, ti ainda estás traballando, da igual que seas home ou muller ou que seas, pois un aos outros, pois un día do buchaseo, outro día das mastis. Apoiáronme moito, tanto a miña familia como amigos, compañeiros meus e de meus pais para poder chegar a donde estou. Preséntovos a Pepe, un compañeiro meu que xa antiguamente era compañeiro de meus pais. Axúdame moito, ten feito moitas cousas por min, na verdade, dende que estamos no mar. Ante aquela presentación, non dubidamos en subir o barco de Pepe e escoitar moi atentos. Como mariñeira, é unha gran mariñeira, por cierto, que me quero con ela xa, e non me quero con algún home mareando. Pa mí é como unha filla, é unha maravilla de rapaz. O pai é máis un pouquinho, hai que saber o levar mellor. Non, ás veces fais algo terco. Hola, papá. Que tal? Como te va? Regular, tirando a mal hoy. Regular, tirando a mal hoy. Sí. No hay mucha cosa. Hay poco. Yo soy segoviano. Yo empecé porque me quedé sin trabajo y empecé yo. Después vino la madre también fue marinera. Y ella, pues, se metió porque de algo hay que trabajar. Bueno, papá, vémonos na casa despois, entón. Hasta despois. A nosa protagonista do pasado, Carmen Barcia, naceu en 1902 e din os que a coñecían que era unha muller intelixente, gran empresaria e humilde, das que levan o pano na cabeza. Traballaba todos os días do ano a Gasoben Resanto e froito do seu esforzo chegou a ter unha flota de 6 barcos que era envexa de moitos armadores. Transportaba de norte a sur do país peixe, aceite, sal e madeira. Como armadora, xestionaba o todo, dende a contabilidade ata a tripulación. E aínda que as súas tarefas non eran propias dunha muller naquela época, Carmen non só demostrou que podía co posto, senón que continuou medrando ao longo de toda a súa traxectoria. De novo aquí, descubrimos que as nosas mulleres do presente tamén son exemplos de que o esforzo e a confianza teñen a súa recompensa. Como Lupe, que xa dende nova tiña claro que fixese o que fixese, quería ser a mellor. Eu pensei en ser médico dende pequena, meu pai era médico, os meus avós, os dous son médicos, pero cheguei a segundo de BUP. O profesor de matemáticas pensou que eu non merecía máis que un 8, entón eu non quería voltar a ter esa sensación de que eu quería máis e non chegaba. Entón fume a letras puras, fixen dereito, pero nunca pensei en exercer como abogado. Eu penso que son tan pasional que eu penso que só defendería aquilo no que creo. Ese non sae, pois eu penso que pasaría moi mal. Xa foi de pequena moi inquieta. Cerca de ti que daquela, xa todos chamábamos de lagarto. É un lagarto, é un
un dos retires que está muy siempre moviéndose. Esa era Lupe. Era lista. Lupe era una chiquilla de sobresalientes de matrículas. Así fue. Era una rapaza que, sin estudiar mucho, tenía grandes notas y grandes posibilidades. Estive dando clase na universidade, na Facultade de Dereito de Santiago. Despois surdiu a posibilidade de dirixir unha conserveira e ali fun. Dende o mundo do dereito, pois, finalmente, pois acabei no mundo da empresa, no mundo da política, do mundo do fútbol, no mundo da xestión, que finalmente o que penso que sei facer mellor, non? Lupe, ao principio, tuvo dificultades. E aí apoiamos de todos, non digo eu, o pai, apoiamos aos seus irmãos, a nai, apoiamos de todos. A estas alturas da historia, cremos que as dificultades coas que se puido atopar Lupe superounas tamén grazas á súa fortaleza e constancia no que lle fai feliz. A xente busca felicidade pois nunha viaxe, nunha oportunidade, pois nun obxectivo. O meu obxectivo é traballar, o meu obxectivo é facer ben as cousas. Eu puden ver na miña casa, o exemplo do meu pai, que para chegar ao máis alto no seu mundo tivo que renunciar a pasar moitas noites connosco, moitos días connosco, e finalmente acadou o que ele quería, non? Pois, isto é un obxectivo. Ti renuncias a moitas cousas para acadar outras, non? O meu marido entendeu dende o primeiro momento que eu tiña unhas expectativas de traballar en moitos sitios, en moitas cousas, e prescindir as veces de estar moito tempo con eles. Entenderon, me apoian, e bueno, todo funciona. Eso é igualdade real. As mulleres e os homens podemos facer o mesmo sempre que estemos unidos nesas tarefas familiares que son un pouco as que poderían lastrar as mulleres a hora de que sempre somos as que cuidamos da casa, do fogar, dos rapaces. Se atopamos unha parella a tu lado que entenda o que é a corresponsabilidade, pois seguro que podemos liderar máis proxectos. Eu penso que está todo por amosar, temos moito que facer as mulleres amosando que podemos traballar igual que os homens, que temos unhas capacidades bueno, iguales, diferentes ás veces, ¿no? Pero que podemos facelo si nos creemos en que podemos. Ese é a mensaxe, ¿no? Que son feliz cada día a miña vida, con o meu traballo, con a miña familia, con a miña vida en xeral. Non son feliz cada día co que estou a facer, non teño soños que cumplir. O soño profesional de Juana non estaba preto do mar, aínda que medrou entre mariñeiros. Estudou relacións laborais, pero co tempo atopou nas súas orixes a verdadeira vocación. Eu nacín e me criei nun pobo mariñeiro, en Ribeira, nunha guarda. Casi todos os membros da familia, direto ou indirectamente, están traballando en traballos relacionados co mar, cas conserveiras. Entón, é un pouco, digamos, que solevámoslo na sangue, non? Hai eso entre os mariñeiros, de que parece que queren que os fillos se adiquen a outras cousas, non relacionadas co traballo de campo do mar, e realmente despois, sendo o maior, dime conta que realmente é apaixoante. Bueno, pois xa estamos no porto de Vigo, do Berbés. De nada vale facer somente os trámites administrativos se despois non se coñece de ti a ti os armadores, os barcos e todo ese traballo que se fai nos despachos, non podes palpalo físicamente, estar ca xente, ver realmente cales son os problemas que teñen a bordo, como foi a marea, cando teñen pensado sair, bueno, moitas máis cousiñas. Quedei con Luís, que é o fillo do armador tamén, é patrón deste navío, que é portugués, vaime dar unhas cousiñas porque o barco vai a salir dentro dunha semana. Hola, Luís, posso subir? Que tal, sí. Luís continúa coa tradición mariñeira do seu pai, nun barco no que pesca peixe espada durante 2 meses no Atlántico. Con moito sudor, moito traballo, moita dedicación, a pena por estar lejos, longe da familia. Bueno, a mellor parte do mar para mí é cando está calma. Cando está calma, entra moito pescado e, bueno, é cando chegamos á terra. Vexo que non son conscientes nesta terra os mariñeiros do valentes que son, do valor engadido que todavía poden aportar, do importantes que son a nivel incluso mundial. Cando un sae e vai a todos os países e ve ali en todas partes a importancia que teñen os galegos, ese refrán de hai un galego na luna, pois é verdade. Vale, pois nada, Luís, que teñades boa viaxe, que pesquedes ben. Okay. Que o prezo se conserve e calquera cousiña que precisedes, xa sabedes que estamos pouco faga falta. Moi ben, moi ben. Vale. Graciñas, veña, chao. Ti, chao, chao. Chegar ata aquí non foi un camiño doado para Juana, unha muller nova nun sector no que a maioría son homes.
A confianza e a experiencia adquírense co tempo, e ela atopou o equilibrio perfecto. As poucas mulleres, agora quizáis máis, que nos vamos encontrando polo camiño, pois fazemos un pouco de piña, como que sempre contamos anécdotas, así que nos apoiamos mutuamente, non? No meu caso, por exemplo, cando unha rapaza de 29 anos, muller, entra nunha sala na que hai 20 homes, non sei moi ben se era por ter 29 anos, por ser muller ou polas dúas cousas ao mesmo tempo neste sector. Era como que, bueno, aí ven a rapaciña, non? Vamos a deixala falar, vamos a escoitala. Cando mellor había algunha comida de traballo, algún pañan, por exemplo, unha copa de viño a xente, pois a mí era como que pouco menos que lle faltaba dicir que es un zumiño. Estuviste embarcada? Sí. Acabo de chegar o viernes. Canto tempo? Estive en 2 meses agora. Chamábate porque quería te propoñer unha cousiña. Dime. Temos aí un par de barqueños no Pacífico que estaban pensando en buscar un patrón para facer relevos e tal. Tiña ganas eu de que te viñeras con nós. Vale. Que non temos ninguna muller, para que empecen a poñer orden nos barcos. No barco no que estaba eu éramos 40 tripulantes, dos cales só iba eu de muller, e a verdad que a convivencia foi perfecta, eu non teño queixa. Na mercante, por xa ves, máis mulleres. Por exemplo, esta última campaña éramos 4 mulleres e a verdad que perfecto. Desde hai uns anos non vai haber dificultades. Sí que agora os armadores se están abrindo máis porque non están encontrando xente titulada, entonces agora están nos dando a nos máis oportunidades porque ven que non hai xente con titulacións e hai mulleres que sí que as teñen. Falo co armador, vale. Quedamos outro día xa para falar das condicións e vale, todo perfecto. Iso, ou quedades vos se queredes aquí no despacho ou donde, ou como queredes vos. Vale, vale, pues nada, venga. Gracias. Chao, a ti. Ao principio pode ser máis fácil que se lle dé un posto deste tipo a un home porque, queirámolo ou non leva esa carga engadida familiar. Digamos, a parte organizativa da casa, o peso seguímolo levando as mulleres, ou así como penso eu, e por moito que nos ausentemos durante varios días, a nos encargamos nos de deixar esas instruccións pegadas na neveira, das actividades dos rapaces, o que lles toca facer, todas esas cousiñas, seguimos levando na mochila a lá onde vayamos. Sara, voume, vemos mañán iso da distribución das facturas a cada un dos barcos cedentes. Vale. Vale, despois xa vemos. Vale, ata logo. Mañán. Mañán. O meu soño personal era, despois de ter traballado tanto para ter os estudios que teño, pois xa estaba casi cumplido co traballo. Despois unha ten familia, ten fillos, e agora, digamos que o que ocupa o primeiro escalón son os nenos. En canto remata as súas responsabilidades, Juana cambia a pel de directiva por unha máis cálida, pero igual de complexa, a de nai. E hoxe é un día especial. Quedaríame moito máis tempo, pero hoxe precisamente teño unha cita ineludible, porque meu fillo de 7 anos, que cumple hoxe 7 anos, o que me pediu de regalo e que pasase a tarde con el. Entón, encantada, foi moi agradable estar con vos, ata a próxima. Para Tania, a familia tamén é unha prioridade. Unha casa con tradición mariñeira e feminina con carácter. Con elas, aquí todo está en orde. Esta é miña nai, chámase Begoña e foi a primeira muller da flote en Arcade, a primeira armadora de Arcade. Eu empecé a ir ao mar co meu marido e no que as nazas solo che deixaban levar 80 por barco. E ao jubilarse un señor de cesantes, pois compramos o barco. Eu levei non moi ben, porque eu antes non había problema ningún. Os homens aceptaron ben o rollo de que eu fora unha como eles. Non tuve problema con ningún nunca. E se eu tiña tamén, lle botaba a bronca, non pensaste que me iba a quedar corta. Eu, bueno, eu organizábame cando empecé a ir ao mar, xa eran un poquinho máis grandes que o neno dela. Miña sogra, pois, levantabas e mandabas po colegio. A situación familiar como que repítese. Non seguimos vivindo na mesma casa materna de toda a vida. Miña nai fai un pouco que facía a sogra con miña abuela, con ela. Eu, como estou separada, pois ela ou subía ela para arriba ou baixaba eu para baixo, rapando o colo, volvía yo a meter na cama sin que despertara. E sempre me axudou moito neiso. Entón, eu marcho a traballar, pois ela preparamo. Preparamo o rapaz para levarmo a parada ou ao colexio ou o que sea,
Eu chego xusto do mar pois para ir a recollelo á parada e comer todos xuntos. Está boa a anguila, non? A verdade é que che saliu fantástica. Está moi boa. Hai que mollarlle un pouquiño de pan na salsiña. É o que máis rico está. Tania como filla é boa. Ten momentos, claro, como todos nós. Que cando se cabrea ten o seu xenio, non penses que é tranquilinha. Iso non cabe dúda, cando ten o seu. Xenio teño os dous, non penses ti. Eu volvería a ser mariñeira sin problema ningún. A mí sempre me gustou moito. Cada día hai máis mulleres novas no mar. Eu recoñezo que moitas delas a veces penso que non se meten por non saber o que é realmente. Eu creo que no noso sector, hoxe en día, estamos bastante xa metidas sin ter ningún tipo de problemas, nin que se meten con nós, nin cousas desas. Eu creo que cada día iso está bastante máis relaxado todo. Ser mariñeira permítelle a Tania ter as tardes libres. Chegar o momento de dedicarlle o seu tempo a quen máis quere, o seu fillo. Bueno, má, vou buscar a Roque, aí pica que xa hora as 4 vou tarde, vale? Vale, veña, pasadeu ben, chao. Vale, iremos a casa de Eva, chao. Chao. A liberdade que nos dá o noso traballo as mulleres traballadoras con fillos, o poder disfrutar deles. Vámoslo buscar a Ípica para ir a disfrutar da tarde con seus amiguiños. Ora, Cari. Que tal, María? Que tal o último día de campamento? Ben. Ben, que fixestes? Montaches hoxe? Montamos, preparamos os cabalos e nos repasamos moi ben. María, pois hoxe vense con nós porque seus pais traballan e eu teño a gran sorte de poderlos recoller aos dous e ir a dar un paseo ahora pola tarde con eles, verdad? A mí a verdade é que non me disgustaría que fose mariñeiro como a min porque a verdade é que temos unha boa vida, pero reconozco que gustaríame que fose o que él lle guste ser. Hasta logo. Grazas a este percorrido, descubrimos que Carmen Barcia foi unha das primeiras galegas que abriu o camiño no sector do mar para as mulleres. Navegou con todas as súas forzas para ser unha armadora de éxito e vaya se o foi. Traballou ata que faleceu con 93 anos. Ademais, nesta viaxe constatamos que as mulleres galegas son protagonistas dos nosos mares. Elevámonos tres historias de mulleres valentes que toman as súas propias decisións e que loitan por cada un dos seus logros.